especie de info e ir a Fisterre e coller e fotografar a contraluz e a caída do sol. Entón, aquí a idea era ver o último proceso, debe de ser alrededor de unha hora e media ou así, e como vai cambiando as cores, se vai movendo, imos movendo o horizonte segundo imos cambiando a vista. Isto é un mosaico de marcas de propiedade de Santiago. Eso é o físico que se ve, decir, alegóricamente, pois, o que eu pretendía era facer unha pequena cripta esotérica dese paisaxe que está nas pedras, que non o ves se non te fixas, que para velo precisas que haxa unha luz apropiada, que por outro lado, como dato curioso, eu penso que estas marcas que temos detrás son como os primeiros logotipos formais do mundo inmobiliario da época, que eran estes os donos destas casas que teñen estas marcas, non?